A Feira Medieval de Noia, que arranca mañá, dará o pistoletazo de saída a un verán cheo de cultura na vila. Unha das citas máis destacadas será o festival San Bolo Fest, que promove os grupos e artistas locais ao tempo que pon en valor unha área recreativa moi próxima ao casco urbano e do máis a caída para a celebración dun festival de música. Estamos facendo un recinto que é un monte, que se chama Monte do Bolo, donde vai haber bolos, que son as actuacións dos concertos de música, e donde tamén vamos dar un bolo preñado, un pouco todo en relación a eso, a natureza dun monte urbano que temos aquí, que está un pouco desaproveitado. Queremos que é un bo sitio onde contamos con todo tipo de baños, de unha taquilla. Será o sábado 29 de xullo dende as 5 da tarde. Contará cun amplo cartel de músicos noieses, entre os que destaca Chiña, Os Biónicos, Brai Sánchez ou Cheroquis. Vamos a contar con xente de Noia, por suposto. Empezamos con Chiña, que é a muller orquesta aquí da Barquiña. Esa empezará ás 5 da tarde. O seguinte grupo son Os Biónicos, que son outros dous homes xa maiores, estos xa non son rapaces, de rockeros. Brai Sánchez, o cantante de Monboi, que está en esta vez botanos tamén unha man vindo en solitario a facer un acústico. More Fortis, que recolle tamén xente que empezou a tocar fai pouco tempo, pero xente de edad que ten moitas ganas de estar en directo, e esta é a oportunidade deste festival que lle brinda a estes grupos a poder expresar públicamente a música en un ambiente de romería, polo día, sin ser un horario moi exagerado a noite, non? Trátase da segunda edición desta cita musical que o ano pasado colleu grande éxito de público. As entradas anticipadas pódense adquirir por tan só €1 no Fina Estampa, Jaratuxa e Manduca. En taquilla terán un prezo de €2 e todo o recadado irá destinado á Asamblea Local da Cruz Vermella.